Esta mostra, elaborada polos alumnos do Obradoiro de Arte de Ámbar, recolle a través dunhas poucas pinceladas os 35 anos de traxectoria desta asociación. Neste tempo son moitos os logros conseguidos no ámbito da diversidade funcional, pero tal e como reflite a mostra, queda aínda moito por avanzar para a integración plena. É importante, pois, aínda que é pequena, expoñer os 35 anos de Ámbar, aínda que é en flases, pois, a importancia que tuvo e a relevancia que ten ahora mismo, en este momento, a Asociación Ámbar, pois, para as persoas con diversidade funcional e as súas familias. O que se pretendeu desde Ámbar sempre é, pois, loitar polos dereitos das persoas con diversidade funcional e poñer en valor, pois, eso, a diversidade en sí. É importante que exposicións como estas saian á calle e que acercalas á sociedade un pouco para quitar esos mitos cousas negativas que rodean a diversidade e as persoas con diversidade. A Concelleira de Servizos Sociais quixo felicitar a Ámbar polo seu aniversario, así como polo inestimable labor que desenvolven en toda a comarca. Vemos que los trabajos tanto de vuestra asociación como de otras parecidas que trabajan con personas con diversidad funcional es fundamental, sobre todo para hacerle ver a la sociedad que se puede, o sea, que tienen que estar integrados porque son personas como todos nosotros, que son diferentes, tienen un universo diferente nada más, no tienen ningún tipo de obstáculo que no puedan salvar. A exposición permanecerá aberta ao público no centro social ata finais de mes.